O equinoccio que mesturáramos poesía e primavera. Quizás quería que reserváramos esta data do 21 de marzo só para a palabra, para a emoción expresada en ritmo, que diría Pessoa, para a palabra nacida dos sentimentos. E amparados no eco, que na escuridade parece aínda medrar, unha polifonía bilabial comezábase a abrir paso entre as ideas erráticas arroxadas ao ar, coa esperanza de que algunha vez fosen descubertas e recollidas, cargadas en caixas como pequenos tesouros para que os que viñesen despois que soubesen interpretalas. Hei loitar contra a dor coa armadura que alguén me prestou, que ninguén coñece o inimigo como eu o coñezo. Aprendín precoz que a misión de absorbela comece e remate en min. Transformarei en ledicia todo o que vexa, todo o que sinta, todo o que toque. Cando por fin volvo a mirar cara ao pasado, desa vida que morreu aunque pareza en letargo, pensando en cousas valeiras carentes de significado, buscando razóns que crían, motivos que xa voaron. Agora é cando aquí sinto renacer o xa murchado, vellas paixóns que emerxen de resquibro dorado. Seu ventre é canto. Ensaio mil sorrisos no espello do meu cuarto e vístome de azul para estar guapa e que che doan os ollos de mirarme. Podía ter deixado de quererte dun modo máis sutil. Podía ter comido coas músicas agónicas de todas as cidades nas que agardei por ti sen saber o que agardaba. Ti sabes denantes de non ser indecente, que a revolución respira a historia invisible dos soños húmidos e sonoros, dunha traxectoria común ávida de equidade.